Galicia e do resto do mundo, mes tras mes, nos agarramos con forza. Con forza, con paixón, con fe na palabra, con amor. Fronte a un mundo que cada día parece situarse máis nas antípodas da poesía. Se Adorno se preguntou unha vez se se podía escribir poesía despois de Auschwitz, cómpre preguntarnos cada día e moi seriamente se é posible escribir poesía despois de Gaza. Poetas de Inverso súmase rotundamente á denuncia do xenocidio e ao rogo de que se deteña esta atrocidade que comeza a poñer en severa dúbida o que ao mundo poda quedarlle de humanidade. Só que para maior penuria, na vida real, ningún xenocidio alivia outro conflito, ningunha guerra pode amortiguar outra guerra. E mesmo se a perversión dos medios de comunicación despraza o foco e coa súa desatención puidesen facernos crer que xa non son tan graves, cómpre ter presentes os procesos bélicos que aínda enferman o planeta. Yemen, Sudán, o Congo, Sahel Central, Myanmar e, moito máis preto de nós, a Ucraína. Se a poesía pode ser unha das maiores antíteses da guerra, hoxe en Poetas de Inversos queremos lembrar un pobo que segue a sufrir o embate da violencia e que soporta ataques aéreos, ofensivas incesantes, innúmeras dificultades. Este mesmo serán, acollemos a alguén que atravesou a guerra para achegar os seus versos a canda nós, e tamén alguén cuxa forte sensibilidade a move constantemente a denunciar todos os tipos de violencia, de opresión e desigualdades, xa sexa nun ou noutro rexistro. Marga e Halina saben que a palabra pode elevarse, crean realidade, moven conciencia, que a palabra pode servir de consolo. Non procuran palabras demasiado retóricas, permanecen atentas ao ruido do cotián e ás súas feridas, e con el son quen de crearen pequenas alfaias. Ambas son poetas, pero tamén narradoras, nais as dúas, nais non demasiado tradicionais, ambas abordaron tamén a literatura para nenos e nenas. Pero comecemos pola que naceu en Santiago de Compostela. Marga Tojo é xornalista, poeta e comunicadora. Unha voz que transita do poema ao ensaio e da crónica á intervención cultural co mesmo nervio. Poñer a experiencia do coidado, das desigualdades, da cidade que latexa en primeiro plano. Fai parte da rede Xornalistas Galegas e desenvolveu traballo en medios como Nós Diario, Galicia Hoxe, Público, Altermundo, Revista Luces ou Praza. Impulsou, ademais, proxectos xornalísticos con vocación comunitaria e ten colaborado en iniciativas sociais e culturais. Na poesía, aparecendo como unha autora de dicción directa, física, Marga debutou en 2016 con Últimos bruidos, onde se asentaba pois unha escritora cunha ollada social moi marcada. En Arder, que é do ano 2021, afonda na súa voz, nesa voz coa intensidade emocional, o espírito crítico e a pulsión de cambio que a caracterizan, e con Cara de Velocidade, que é do ano 2018, que ademais foi premio de poesía para nenos e nenas Cidade de Orihuela 2017, abre o seu campo lector ao público infantil sen renunciar á exixencia estética. Mais Tojo tamén abordou o xénero do ensaio e, como tal, publicou Maternidade fóra de catálogo en 2018, unha reflexión argumentada pois un pouco coa súa práctica xornalística por detrás e sempre co seu agudo sentido crítico, sobre coidados, traballo e corresponsabilidade pública. E, finalmente, A súa primeira novela, Sarela, foi distinguida co Premio Selic de Creación Literaria 2024 e viu a luz este mesmo verán, hai moi pouquiños meses, casi semanas, podíamos decir. Unha crónica punk da Compostela á vez underground, amorosa e feroz, que consolida a autora como narradora. Como xornalista cultural e voz pública, Marga Tojo pois adoita cruzar ordes e públicos, conversa coa actualidade, escribe con solvencia sobre políticas sociais e cultura e participa en encontros poéticos, coma o que hoxe precisamente nos reúne. O micrófono queda todo para Marga Tojo. Bueno, moitísimas grazas, Yolanda. Un auténtico placer estar aquí. Xa levas 17 anos traendo a poesía a este barrio, a este lugar. Bueno, quero empezar lendo un poema deste libro de Arder, que é o meu penúltimo libro, que fala un pouco da infancia, que é un pouco unha homenaxe á infancia nun momento como que estamos de atrocidade, de morte, de exterminio, no que a democracia parece esluirse cada vez máis, onde 20.000 nenas e nenos foille arrebatada a súa vida cruelmente en Palestina. Unha xeración enteira de nenas e nenos ucraína xa nunca vivirá unha vida normal. Contábanos antes Jalina que como cada vez que hai bombardeos, como que houbo onte na súa cidade, que foi o máis duro até agora na guerra, todas as familias con nenas e nenos tiveron que saír de noite e meterse nos refuxios. Contra iso, temos a poesía tamén. Este poema que non fala de guerra, fala un pouco desa maxia infantil que non debe de ser nunca, non debe ser nunca arrebatada. Este poema escribino cando vivía en Madrid. Eu teño unha filla, ela ensinoume un pouco como se pode amar a natureza nun lugar onde non hai natureza. Como ese bicherío que hai pois no underground, no metro, entre a basura, e tamén natureza. Chámase Pavimento. Ese chan onde recolles bechos aos que lle falta algunha pata mentres agardamos o convoio entre as silveiras que agroman do formigón. Olla, mamá, que cascuda máis fermosa! Con tal entusiasmo que me pides que levemos a cascuda para casa, que a adoptemos, que a sentemos a xantar na mesa, pizza para todas, e brindemos, que construamos un fogar para a cascuda, unha cama diminuta na que contarvos segredos polas noites, unha cadeira de pauciños e un barco de papel para navegar contigo na bañeira, que invente un conto especial onde a protagonista sexa ela, moi valente e fermosa. Non porque me parece importante ser fermosa, mamá, tranquila. Eso por se lle gusta. Ese chan onde persegues unha rata que foxe de afogar no sumidoiro, anegado pola chuvia tras meses de seca. Sodes corredoras de obstáculos nun circuito escarpado entre edificios, á cidade escorrégalle a treboada, óleo púrpuro o ceo, as dúas de negro, e ti esvaras, derrapas, e caes de fouciños nunha lameira, desde onde proclamas a victoria. Ela gañou! Ese chan onde recolles un paxaro co pescozo roto a piques de morrer. Mamá, ven, é urxente. Miña Rula, este paxaro non vai sobrevivir. Que va, mamá, temos que salvalo. E vas correndo buscar auga e comida e unha manta. Obrigas o paxaro a beber e o paxaro, tendido, moribundo, no balcón, bebe. Ves, mamá, non vai morrer. Esa noite, deito na leira o cadáver do paxaro para que o coman os gatos. E pola mañá espértasme contentísima e dis: mamá, Curouse, o paxaro non está, voou. E como a idea deste recital que argallou Yolanda, xira un pouco arredor do corpo como vínculo e como conflito. Vouvos ler os tres seguintes poemas, teñen moito que ver co corpo, coa presencia do corpo, con como o corpo é territorio tamén de loita e de emancipación, de liberdade, como o afecto, como o sexo, como o amor, moitas veces o amor fraternal, o amor de nai, moitas veces é un acubillo, moitas veces nos salva. Tempestades gloriosas chámase. Se me parto, como unha froita reventada pola calor, como un escape de auga que acabará en torrente, como os mares de Derceto entre as coxas, se me parto en dúas, se me abro como un libro de León Tolstoi ao precipitarse desde a mesiña de noite, a protagonista suando, aberta no chan, escarranchada sobre un corpo mollado, derrubada a carne e as xanelas abertas, a brisa debuxa arrentes siluetas, o movemento ao ar da portada esparexe coas nádegas o viño co que acabades de brindar. Mexe, prende lume, cartografa de urxencia a pel, a memoria é unha xeografía na que os corpos son puntos cardinais da biografía. Ides facer tremer a noite olfactándovos o pracer contigo. Os dedos pingan contigo. Ides rachar o continuo espacio temporal sen querer contigo. Un campo gravitatorio provisional localizado nalgunha parede onde flotar contigo. As pegadas que nunca saen, os pactos que o sangue sela, ides xemer palabras cuspidas desde o Hades por unha cadela famenta. Unha marcha proletaria nas costuras, un eterno manifesto de refundación cando arroiades, anegades o diccionario persoal dos silencios. As tempestades gloriosas da vosa pel voltean a capricho os obxectos do cuarto, de seguir así, cabalgándovos como bestas que se recoñecen dalgún submundo. O voso fermoso cabelo confundirase coa noite, engulirá estruturas, prenderá raigames dentro. E claro, despois de tanta paixón, pois chega parto. Multiplicarás os peixes e as bocas. Nacerán sereas salvaxes entre as túas páxinas salferidas de viño e sangue. Chorrearás a vida, os retallos de historias que amoreas dentro. Fuxiches tantas veces. Es tantas veces os restos daqueles que habitaches e te habitaron. Limparás tantas veces o leite derramado, a lista interminábel de tarefas, a estrita burocracia da familia, a vixilia. Aprenderás a delicadeza coa que os dinosaurios amortiguan a caída do sol ao oitavo intento, lento. Amarse lento, fillas, lento. Custodiarás a gorida, contarás contos mentres arde a realidade aos teus pés. Habituaraste á eficacia coa que o tempo cura, mais arrasa algún tesouro. Procurarás a intemperie tantas veces, reconstruiraste tantas veces, volve a corpo aberto e gabea o gume do horizonte coa fame das orixes. Ningunha utopía de autorregulación do capital controla as posibilidades de quererse así. Pois o corpo, como decía, É un territorio, non é un territorio neutral, é un territorio de guerra, é un territorio que foi utilizado como motín de guerra, un territorio de loitas de poder, por tanto, de emancipación. Nesta novela Sarela, que dicía Yolanda que acaba de saír, pois hai precisamente unha personaxe que é unha muller ucraína que é dunha cidade transfronteiriza con Polonia, como a súa, que se ve obrigada, se ve forzada, se ve impelida por un destino atroz, como que se experimentou nese inicio da guerra, a ser captada por unha mafia de extorsión sexual como tantas que aconteceron nese momento. Este último poema que vos vou ler, un poema bastante longo, e fala de violencia sexual, tamén fala de amor, tamén fala de perda. É unha historia bastante longa. É sempre un pouco coa familia, coas afinidades selectivas como remanso, como cadea que temos elixida. Chámase Gústame. Que che gusta? Gústasme ti. Quéroche facer o que máis che poña. Posme ti sentir o teu prazer. Créceme na boca o vocativo do teu nome como un xílgaro criado na lingua entre interxeccións. Velaí voa bicarche na orella, velaí un ronsel pra che abanar en mareas. Non me soltes, aínda, dígoche que me arretes as nádegas mentres me chanto en ti, aférroche os ombros ao colchón mentres me chanto en ti. Cos meus peitos caídos debúxoche infinitos na cara. E así o facemos, así o facemos. A pel ceiba mensaxes que che soben agatuñando, acariñándoche con pequenas mans até o encéfalo, lambéndoche por dentro o corazón e as vísceras máis tenras. Hai a mesma cantidade de poesía no corazón que no fígado, a mesma cantidade de poesía nun día de néboa, nunha paisaxe de outono, no peirao da Cobasa, cun vestido de flores e un abrigo longo que neste teatro. A mesma cantidade de poesía que si sobrevives á violencia, a mesma cantidade de poesía no devalo do mar canto arrastra e no abolo das córneas devecidas por corvos de mirar sen comprender que haberá que agardar para volver enxergar o azul de novo. Hai a mesma cantidade de poesía no embigo do agresor, mais erguemos a copa do seu néctar e brindamos con el porque a ninguén lle importa. A mesma cantidade de poesía cando por fin, averiguas como marchar. E si, amiga, a min impórtame. Alguén debería facer unha fe de ratas neste transo, por todas as mortas que computan nas estatísticas e todas as mortas que nunca figurarán, e todas as vivas que atinximos esquivar nunha inflexión do noso corpo, nun escorzo feroz de última hora, a vergoña, o pánico e a pena. Todas as que se transforman por unhas horas en titulares e todas as que nunca aparecerán. Todas as que saen por primeira vez na prensa, na noticia da súa morte, cubertas cunha saba sobre o chan, mentres un veciño afirma que o seu asasino sempre saudaba. Alguén debería facer unha fe de ratas. Les todo isto en alto, coma se agarrases unha fouce polo F. Facerte forte, fuxir feliz, fácil, non é? Segas con ela quilómetros de palabras, palabras queimadas para ofrecerlles unha morte digna, lanzalas ao vento até que o mar chas devolva limpas. Conseguiches peneirar a testa e tirar o aguillón do animal que a habitaba. Esa noite soña que sorrís. Facerte forte, feliz, familia. Un día de festa soa o rumor dunha elexía perfectamente afinada por un coro de mariscadoras en plena xentrificación costeira. Hai idéntica cantidade de poesía cando vas ao supermercado e o de diante da fila leva 4 cartóns de viño para pasar o día, e podería ser ti e calquera de vós. Pero tiveches a sorte de estar ocupada demais a termar dun fío, e no final do fío, un globo de feira a piques de estourar de tanto amor, unha nena e un vello. Tiveches a sorte de non estar impedida para cuspir metáforas básicas e rudimentarias nas que aparecedes a túa filla, o teu pai e máis ti. Unha secuencia de montaxe a reventar de flashback e no último fotograma, unha das tres personaxes protagonistas soltará o globo. Alguén alleo ao teu control vai contar ata 10 e unha das tres soltará o globo. Aínda que ti non queiras, aínda que abraces firme, como un anxo industrial que terma da silueta fracturada de Ferrol, como o dique de mareas, talude, varadero, e tens esa curva do universo debaixo das mangas do xersei até o extremo de disparar coa liña do horizonte a frecha que gardabas para outra batalla, aínda que ti non queiras, acontece. E o normal é que agradezas poder despedirte do vello e ata niso tiveches a sorte. Recibes por herdanza o riso e a tenrura, e até niso tiveches a sorte. Mais hoxe, aquí, dígoche que nada do que me aconteceu estes anos será un obstáculo para me pór a catro contigo e que ti te poñas a catro conmigo, cinxindo os teus dedos escuros no meu cu pálido. Unha liña recta de saliva córtame pola metade desde a caluga, coa túa cabeza entre as pernas, e dígoche uf, dígoche sí. Hai líquidos sinais entre as pernas, un torrente que nos arrastra lonxe entre as pernas, agarrar as mans forte por si acontece unha inundación violenta entre as pernas. E así o facemos, así o facemos. Gústache, gústasme. Dígoche se continuamos, ai, sí, se continuamos, eu, e non consigo falar, porque estou a piques de erguer o voo, de medirme cun furacán e aterrar desmelenada nunha baía entre as pernas, de apenas verte entre as fendas dunha fervenza de cabelo húmedo na cara, e así o facemos, así o facemos. Gústache, gústasme ti. Iso é todo. Déixovos coa compañeira Yolanda e con Jalina. Grazas. Ben, pois dunha Galicia imos viaxar agora a outra Galicia, a rexión histórica así chamada, que hoxe se sitúa entre a Polonia oriental e a máis occidental das Ucraínas. Na súa cidade principal, en Lviv, naceu no ano 74 Halina Kruk, poeta, narradora, autora de literatura infantil, tradutora e profesora universitaria. Ela licenciouse en Filoloxía e en 2001 doutorouse en Literatura Barroca Ucraína. Pero xa antes debutara como autora en 1997 e dende entón publicou un volume de relatos, 4 libros para público infantil e 7 libros de poesía, entre os cales os máis recentes son Curso, bueno, evidentemente vou dicir unha traducción. ao galego deste título sería como Curso acelerado de cócteles Molotov, que saíu en 2023, e Lost in Living, así en inglés, 2024, que acadaron edicións bilingües nos Estados Unidos. Polas súas obras, Halyna recibiu numerosos galardóns dentro e fóra da Ucraína, entre eles o nomeamento como finalista, un dos cinco finalistas ao Premio de Poesía Griffin 2024, un premio de enorme prestixio canadense, e do PEN América 2025 nos Estados Unidos, así como o Premio Sundara Ramaswamy, o Women in Art Prize de 2023 e o premio da Fundación Kovalik de 2022. Tamén o premio ao mellor libro do Book Forum en 2021, iso entre outros galardóns. A obra de Kruk está traducida a máis de 30 linguas, o que inclúe os 15 idiomas aos que foron traducidos os seus libros para nenos e nenas. Tamén ela mesma verteu autoras e autores polacos ao ucraíno e adoita participar en espazos de mediación internacional. <coughs> Falando de espazos de mediación internacional, cómpre dicir que é o caso do 14º, sí, Obradoiro Internacional de Tradución Poética con Barqueira e Remador, na illa de San Simón, onde non só ela mesma pasou á súa lingua cinco voces actuais de todo o mundo, senón que tamén a poeta galega Oriana Méndez versionou os versos dela, precisamente que imos escoitar nós esta tarde. A escrita de Kruk combina testemuño e introspección, o corpo civil na guerra, a vida doméstica feita resistencia, a memoria urbana de Lviv, a ferida da lingua e a ética de nomear. Membro dun pen club ucraíno do que ela mesma foi vicepresidenta e hoxe convertida, sen dúbida, nunha das voces máis recoñecibles da poesía ucraína contemporánea, participa en programas e residencias internacionais, mentes imparte literatura medieval e barroca, tanto europea como ucraína, na Universidade Nacional Iván Franko de Lviv, onde segue residindo. De feito, xusto antonte, como nos lembraba Marga, e mentres Halina xa se encontraba en terras galegas, a súa cidade recibiu o bombardeo máis duro desa rexión dende que comezou a guerra. Pido, pois, máximo respeto, empatía e solidariedade mentras escoitamos os versos de Halina Kruk. I'm very happy to be here in your nice city, in very nice place without the war, because what change usually changes world totally, world around you. Está encantada de estar aquí nunha cidade tan fermosa, sobre todo fora da guerra que sempre acaba cambiando todo, mudando radicalmente todo o que contén e o seu contorno. Usually the war is not my favorite topic for writing, and I will start with the poem which was written before the war. Non é para ela doado falar da guerra, non é o seu tema favorito, así que vai comezar con algúns outros temas nos primeiros poemas. Free falling in love. З тобою завжди хочеться більше, ніж дозволяє тіло. Сідаючи, сонце видовжує наші тіні, накладає їх одна на одну, змішує в одне ціле, і годі вже зрозуміти, де закінчується моє, а де починається те, що є тобою. Допускаючи ближче, ніж можна, допускаю, що світ триватиме вічно. Любити – це бути трохи не в собі, ходити самим краєм себе, відкраювати себе лезом окама, не боятися падіння. Бачиш, любове, я не тримаюся, я відпускаю руки. У повітрі так багато душ, що навіть яблуку ніде впасти. Poñía explicitamente no foco antes, Marga, o tema do corpo que as une, non? Que ese corpo tamén como o vínculo ás veces, así que é o caso deste poema Free Falling in Love. Contigo sempre quero máis do que o corpo permite. Ao se deitar, o sol alonga as nosas sombras, superpónas, mestúraas nun só corpo e xa non hai xeito de saber onde remata o meu, onde comeza o que es ti. Deixando que te achegues máis do permitido, quero crer que o mundo durará para sempre. Amar é estar un pouco fóra de min, camiñar no límite de min mesma, resgarme coa navalla de Occam sen medo á caída. Ves, amor, non me aferro, solto as mans. Hai tantas almas no aire que nin sequera unha mazá atoparía onde caer. Так швидко старіють юні поети. Щойно почнуть помічати скандальні вибрики мови, підозрілу активність у передфронтальній корі головного мозку, дофамінову залежність від слова, прірву за плечима того, хто готовий відступити на крок від себе, легкість випадкових стосунків, двозначність омонімії, оніміння кінцівок фраз, заримованих надто старанно, надто уважні до художніх деталей, яких ніхто не пам'ятає, хто з ким прийшов і хто з чим лишився. Так швидко старіють юні поети. Більшість навіть не дочекавшись першої книжки, так ніби в поезії рік за два, рік за вік, рік за роком. Щось бере твою невинність, легкість твою, безпосередність, посередність, геніальність. І лишає від неї тільки покреслені сторінки, ніби чужою рукою, тільки сором від того, яким рожевим, відкритим, нагим і наївним ти приходив до першого вірша, на все готовий. І хотілося померти, як від першого сексу, але потім доводилось жити, і жити, і жити, і жити, переносячи з вірша в вірш непотрібні знання, зайвий досвід, зів'яле тіло традиції, яку кожен брав молодою, але ніхто не хоче доглядати на старість. Pois volvo a ler traducións de Oriana Méndez, como lembramos, porque non sabemos se haberá quen entenda ucraíno por aquí. Sí? Maravilloso. Para o resto, traducción de Oriana Méndez. Os poetas novos envellecen tan axiña, non ben comezan a se decatar dos escandalosos atrevementos da lingua, da actividade sospeitosa no córtex prefrontal do cerebro, da adicción dopamínica á palabra, do abismo ás costas de quen está a piques de retroceder un paso de si mesmo, da levidade das relacións ocasionais, da ambigüidade das situacións homónimas, do entumecemento dos extremos das frases, esas rimas demasiado delicadas, esas palabras tan precisas e tan belas que ninguén lembrará despois. Quen chegou con quen e quen ficou con que cousa, todo iso hase perder. Tan axiña envellecen os poetas novos. A maioría Sen sequera agardar a publicar o seu primeiro libro. Coma se na poesía un ano contase por dous, ano por século, ano tras ano. A poesía lévache á inocencia, a levidade, a espontaneidade, a mediocridade, o xenio. E só che deixa páxinas riscadas coma por unha man allea, só a vergoña sobre o rosado, exposto, espido e inxenuo que ti mesmo chegaches ao primeiro poema, disposto para todo, con ese desexo de morrer da primeira vez que fixeches o amor, pero logo había que vivir e vivir e vivir e vivir e vivir, transportando de poema en poema coñecemento innecesario, experiencia excedente e o corpo murcho da tradición que todos estreitaron cando era noviña, mais que ninguén quere coidar na súa vellez. And now the couple poems from the last years and now we know that if you have a war in your country, it's very hard to see in other direction. It's impossible. And in this situation, all we usually write, even without the word war, the mentioning of word war, is everything is about the war, is about the life in time of war. A continuación vai ler un par de poemas sobre época máis recente que agora saben que cando vives en guerra, a guerra ocupa todo canto podes ver, é moi difícil vivir, pensar e escribir fóra diso e acaba sendo inevitable non escribir da guerra. Вижити. Те, що береже нас від зведення порахунків, що дає сили гребти у холодній воді лютневого ранку, видихаючи сизу хмарку пари, ніби затяті курці диму. Те, що змушує нас вгадувати де найближчий берег, на який рано чи пізно можна буде вийти, стати на твердому. Те, що тримає нас на плаву, не дає втонути, виштовхує з води, окрім архімедової сили і сізіфової праці, окрім підшкірного жиру і бажання запливти якомога далі у цій глибокій тривозі, що приводить до тями і підганяє у цьому терпкому відчаї, що змикається довкола грудної клітки, змушуючи вдихати і видихати. Ми те, що ми витісняємо на периферію свідомості, у хаотичний відеоряд сновидінь про найгірше, у плутаність вражень дитячих, яких не вдається ані забути, ані згадати. Ми те, у чому не готові зізнатися навіть собі, не кажучи вже про інших. Нас підганяє не сила, а слабкість. Ми завжди пливемо до найдальшого берега, але це дізнаються тільки ті, яким не забракло сили доплисти, вибратись на сухе, озирнутись, прийняти як даність, що десь там посеред води, де дно насправді було ближче, ніж берег, бо дно завжди найближче. А тіло уже відмовилося гребти, а легені вдихати, що там нас хтось підмінить, і ніхто не помітить підміни. Sobrevivir. O que nos impide axustar contas. O que nos dá forzas para seguir nadando na auga fría dunha mañá de febreiro, exhalando unha nube azul de vapor como os fumadores teimudos expulsan o fume. O que nos fai adiviñar Onde está a beira máis próxima? Aquela á que tarde ou cedo poderemos saír, poñer pé firme. O que nos mantén a flote, o que non nos deixa afundir. O que nos empurra fóra da auga, ademais da forza de Arquímedes e do esforzo de Sísifo. Ademais da graxa subcutánea e do desexo de nadar o máis lonxe posible. Nesta ansiedade profunda que nos esperta, neste desespero áspero que se pecha arredor da caixa torácica e obríganos a inspirar e expirar. Somos o que guindamos cara á periferia da conciencia, o que se axita nos soños confusos onde sempre acontece o peor, nas sensacións infantís que non damos lembrado nin esquecido. Isto é o que aínda non podes recoñecer nin ante ti mesma, nin perante os demais, nin sequera fronte á morte. Non nos move a forza, senón a fraqueza. Sempre nadamos cara á beira máis afastada, mais só o saben aqueles que deron chegado, que saíron da auga, miraron atrás e aceptaron coma un feito que, nalgún lugar no medio do mar, onde o fondo estaba en realidade máis preto ca a beira, porque o fondo está sempre máis preto, e o corpo xa non quería nadar, e os pulmóns xa non querían respirar, algo ocupará o noso lugar e ninguén se decatará do relevo. And every time when I am abroad and I read a poem about our present day situation, I feel that every time I have a problem with explanation, because this reality of war is totally different, and sometimes people very, very strongly touched by war have a problem to explain their pain. Cada vez que está no estranxeiro, vense na situación de explicar ou de relatar un pouco o que é a situación da guerra a outras persoas, nota o incómodo e o difícil que pode ser para moita xente escoitar unha dor así. And usually in such cases, in such extreme situation, existential situation, the poetry goes to the very basic level, on the very basic level. For example, the poetry plays a role as a documenting, for documenting of reality, for memorizing, works with trauma usually, and sometimes the poem is as a prayer, prays for the people we lost. Nesas situacións tan extremas é cando a poesía chega a niveis moi básicos onde pode converterse nun xeito de inventariar a dor, cartografar, documentar a realidade e tamén ser unha pregaria polos que marcharon. Туди і назад. Туди їхала на заспокійливих, назад на знеболювальних. Інших маршрутів не було. Чулася такою надщербленою, що боялася пробити собою обшивку літака, продуманий до дрібниць інтер'єр готелю, красиві тіла співрозмовників і співрозмовниць. Війна не пасує до решти світу, як каліцтво до вечірньої сукні. Надто важкий погляд, Надто гостра мова, надто брутальні деталі. Закриймо очі смерті твоїми руками, люба. Ти зможеш, тобі там ближче. Для важких розмов у нас є спеціальна людина. У нас є спеціальна кімната, окремий вхід і вихід. Не тут, прошу. Красиві молоді тіла стрибають у води каналу, спраглі життя і кохання, залиті сонцем і сміхом, досконалі, зухвалі, як ті із німецьких довоєнних листівок про здоровий дух у здоровому тілі. Добірні зерна без жодної вади, як ми колись, певні себе, повні любові. Перед лицем смерті кажу тобі, люби мене так, ніби в світі більше ніколи не буде достатньо світла, щоб ми віднайшлися. Люби мене, доки нам здається, що смерть закриває на це очі й не бачить. Але вона підглядає відтепер, завжди і всюди. Ми це знаємо, і в нас не виходить скінчити. Війна дбає про наше майбутнє. Так вони кажуть, так вони бачать. Коли ти дзвониш з війни, тебе перекрикують птахи. Отже, світ все ще існує. Efectivamente, comentábanos Halina en encontros coma este, cando se vía a sí mesma en encontros semellantes, a pesar do seu desexo de falar da guerra, en moitos casos atopaba o difícil, mesmo o incómodo que resulta para moitas e moitos que tan alleos a esa realidade escoitar unha circunstancia tan brutal. Inspirada nunha das conversas ou en moitas das conversas que Halina ten mantido dende países coma este, falando co seu home na fronte, este poema chámase Alí e de volta. Fun alí a base de tranquilizantes. Volvín a base de analxésicos. Non había outros camiños. Sentíame tan esnaquizada que tiña medo de furar coa miña propia fenda a fuselaxe do avión. O interior do hotel pensado ata o último detalle. Os corpos dos meus interlocutores tan fermosos. A guerra non lle vai ben ao resto do mundo. Como unha mutilación cun vestido de noite. A mirada é demasiado pesada, a lingua demasiado afiada, os detalles demasiado brutais. Pechemos os ollos da morte coas túas mans, amor. Ti podes facelo, alí tela máis preto. Para as conversas difíciles, temos unha persoa especial. Temos unha sala especial, entrada e saída separadas. Aquí non, por favor. Corpos novos e fermosos báñanse nas augas do canal, sedentos de vida e de amor, anegados de sol e de risos, perfectos, desafiantes, como aqueles das postais alemás de antes da guerra, un espírito san nun corpo san, sementes escollidas sen ningunha falla, coma nós, daquela, seguros de nós, cheos de amor. Diante da morte, dígoche: ámame, coma se no mundo nunca máis houbese luz dabondo para nos atopar. Ámame mentras a morte semella pechar os ollos e non nos ver, pero ela espreita desde agora, sempre e en todas partes, sabémolo, e xa non somos quen de rematar. A guerra coida do noso futuro, así o din, así o ven. Cando me chamas desde a guerra, os paxaros sobrepóñense á túa voz. Por iso é que o mundo aínda existe. Did the last. Victoria Molina. Yeah. The last? Did the last. Ah, okay. Yeah. And the next poem will be dedicated to my good friend, the writer, Victoria Amelina, Ukrainian writer who started from the beginning of full-scale invasion, documenting the war crimes. And Victoria was a very talented writer who written in Ukrainian and in English. And before her was a lot of successes, a lot of success, a lot of prize, a lot of books. O seguinte poema está dedicado á súa moi próxima e querida amiga Victoria Amelina, unha escritora ucraína enormemente talentosa, chea de premios ata entón, chea de libros, de publicacións e de éxito, que en canto comezou a invasión a gran escala, comezou a documentar crimes de guerra. And on the second year of full-scale invasion, Victoria was in Kramatorsk, near the front line with Colombian journalists, and Russian rockets shoot her as other people, and too, and she died. Na segunda fase da invasión a gran escala, Victoria Amelina, esta escritora, estaba moi perto da primeira liña, acompañada dun xornalista colombiano. Un dos misiles rusos alcanzouna a ela e a outros moitos con resultado fatal. And usually it's very hard to take it easy that now we every day we lose a lot of very educated, very well educated, talented people, and we will have a huge lack of them in future. Outra das cousas que resultan moi difíciles de asumir é a grande perda de intelectuais, artistas, persoas enormemente cultivadas e que haberá unha grande ausencia deles e delas no futuro. But we haven't any other way to escape this war, because it's a war about our existence. It's not about war. It's not the war about the territory. It's not the war about some part of Ukraine. It's about the people. It's about our possibility to stay ourselves for us. Pero non hai moito máis xeito do que podamos escapar disto, xa que non é unha guerra polo territorio, nin por outra cousa, é por unha guerra sobre nós mesmos, pola mera posibilidade de sermos. And finally the poem. Вікторії Амеліній. От ми з тобою і стали тими, що приносять погані новини. Місця, де до того було порівняно добре, цілком стерпно. Тими, що хочуть витиснути сльозу з кожного каменя на роздоріжжі, бо куди не піди, усе втратиш. Тими, з легкої руки яких слово смерть девальвує і вимагає щораз більшої плати, щоб купити увагу світу, не кажучи вже про зброю. Тими, що не тренувались, але пустилися бігти таку далеку дорогу. На що ми сподівались? Перепитують строго. Непереконливі, захекані, розчервонілі жінки з ранньою сивиною, з гіркою складкою біля уст, з тілами, огрублими від горя. Імена наших загиблих заважкі для згадування в щоденній молитві. Рани наших вцілілих заглибокі, щоб вкладати в них пальці недовіри. Біжи, сестро, неси свою гірку звістку попри святкові вітрини, відбивайся у кожній. Відбивайся від кожної спокуси, зійти з траси, стріляти на голос. Біжи, сестро. Колись цей біг назвуть марафонським. A Victoria Amelina. Ti máis eu convertidas naquelas que traen as malas novas, a lugares onde ata entón todo iba relativamente ben, tolerábel. Naquelas que queren espremer unha bágoa de cada pedra no camiño, porque vaias onde vaias, acabarás perdendo algo ou alguén. Da man lixeira coa que a palabra morte se devalúa e esixe cada vez un prezo maior para comprar a atención do mundo e xa non digamos armas. Somos aquelas que non adestraron, mais que se puxeron a correr un camiño tan longo. A que agardábamos? Preguntaban severos. Sómosvos pouco convincentes. Andamos cun falar arfante, arroibadas mulleres con canas prematuras, con amargas engurras ao redor da boca, con corpos arrefriados polo desgarro. As listas dos nosos mortos son demasiado longas para nomealas na oración diaria. As feridas dos nosos vivos, demasiado fondas para introducir nelas os dedos da desconfianza. Corre, miña irmá. Leva a túa amarga nova máis aló dos escaparates festivos, reflicte a túa imaxe en cada un deles, resiste a tentación de abandonar esta carreira, de responder á voz agresora. Corre, irmá, algunha vez a esta carreira hana chamar maratón. Щиро дякуємо, дорога Галина, що привезла нам свою poesía a Coruña. Moitas grazas tamén a ti, querida Marga, pola túa agudeza e sensibilidade. Grazas sempre ao Concello da Coruña, ao seu servizo de normalización e tamén o de cultura, e ao Centro Ágora por acoller e apoiar este ciclo por 10º ano consecutivo. Grazas ao técnico Óscar Domínguez e aos responsables do streaming, Leo e Alberto. Grazas tamén á Libraría Nobel. Ana querida, moitas grazas pola xenerosidade de nos achegar títulos basicamente da convidada galega, incluída esa premiada novela ambientada en Santiago que case case ven nada de publicar hai nadiña, Sarela. E grazas, por suposto, sempre a vos pola vosa sensibilidade, pola vosa sensible proximidade, polo voso soporte, pola empática camaradería que sempre e que sobre todo vos prestades a estas citas. Unhas citas mensuais ca mellor poesía de Galicia e do resto do mundo, porque acudindo a elas demostrades que tamén estando xuntos, xuntas, escoitándonos, levando as nosas voces, podemos acadar algunha das mellores maneiras e das mellores cousas que facer seguramente contra a barbarie. Vémonos o mes que vén, cunha sesión, teño que dicir, tremendamente única, especial e singular. Por vez primeira serán dúas mozas indias que reciten xuntas en Poetas de Inversos. Ninguén lerá en galego, preguntarédesme, sí, ambas escriben en linguas minorizadas. Reshma Ramesh en canarés, a lingua oficial de Karnataka, e Yamini T. Prabhu en galego. Iso será o luns 17 de novembro, pero ata entón despidámonos aínda de Marga e de Halina con este grande e agarimoso aplauso.